Ola, boas a todas e a todos. Hoxe no Galiza Libre contamos con Xurxo Martínez, que é o autor, xunto con Xosé Manuel Pereiro, da obra Reboiras, o camiño da rebeldía. Quixemos falar con el, bueno, pois porque a obra acaba de estrearse, para que nos conte un pouquiño como foi todo o proceso, bueno, que nos fale da figura de Reboiras, tal e como aparece no libro. Que tal, Xurxo? Bos Hola, días. buenos días. Pois nada, contanos así un pouco como foi, bueno, como foi primeiro todo o proceso de creación, como xurde a idea. Sí, este foi unha proposta que saíu na Comisión 35 aniversario do Cabodano de Reboiras, que integraban fundamentalmente as persoas que conviviran con el, encabezadas polo seu propio irmán, Manolo Reboiras, e que se fixera un acto de unidade, non? Arredor da figura en que participaron pois, todas as asociacións políticas, sindicais, outro tipo de asociacións culturais ou veciñais. Entón, entre as distintas actividades que ali se aprobaron, había unha que era a elaboración dun libro. Encargóuselle este libro a que o fixera Xosé Manuel Pereiro, eu daquela xa formaba parte da comisión, creo que era o único que non coñeceu a Reboiras en vida, pero por outra serie de circunstancias integráronme. E máis adiante coincidiu que Pereiro pediume botarlle un cabo para axudalo nas entrevistas e os contactos e tal maneira que ao final acabeime implicando no propio proxecto e acabámoslo facendo man con man. Así que, por tanto, a orixe do libro está na propia Comisión 35 aniversario do Cabodano de Reboiras. Bueno, que é o que achega esta obra, Xurxo, con respecto aos demais traballos que hai sobre a figura de Moncho Reboiras, que é o que destacarías? Eu penso que o libro nunca son definitivas as biografías, porque sempre hai cousas que se poden engadir, pero ten unha vocación de ser unha biografía total. Aquí fálase dende os inicios da súa familia, o seu pai, a súa mai, a infancia, a mocidade, é dicir, coñecer moi de cerca como foi toda a vida de Reboiras, como foi a súa evolución, non solamente a parte política, sino que pasou previamente, que contexto se educa el socialmente cando é un rapaz e cando é un mozo que ven para Vigo, no? Para Teis. Temos esta primeira parte, despois xa se completa con moita información, tanto de documentos de época, digamos, documentos tanto internos da UPG como documentos clandestinos de época, informes policiais aos cales tivemos acceso para facer un pouco o contexto histórico en que se move Reboiras. Porque a biografía nos pensámosla que había que facela de maneira coral. Reboiras é o fío conductor do libro, pero temos que poñelo no contexto dunha xeración. Nos non creemos que haxa unha persona predestinada, nin haxa unha persona sinalada por ninguén para levar adiante unha acción extraordinaria, senón que hai que poñela en comunicación coa súa xeración. E nesto, eu, por exemplo, creo que é unha chea que facemos ao que se fixo ata agora. Cal é o papel de Reboiras nese conxunto? Non solamente o que el fixo como unha especie de crónica de feitos e saberes, senón que traballo organizativo había, como funcionaba a UPG internamente na clandestinidade, como se producen os cambios na UPG, como se estrutura a dirección, todo isto tamén se trata no libro, e despois, como en relación con isto, é un libro que tamén fai un retrato xeracional. Este é a xeración da resistencia antifascista de finais da década dos 70, do tardo franquismo. Son persoas que viven, a maioría delas, e as cales moitas veces non as recoñecemos ata que morren. Nos pensamos que había que poñer todo isto en conxunto, poñelo en valor, darlle rostros, darlle voz e poder unir todas esas voces para retratar, por un lado, a Reboiras e, por outro lado, toda aquela xeración que supuso o paso adiante, o gran salto adiante da UPG. Desde logo, sí. Hai, bueno, unha das preguntas que pensaba facerche precisamente é como esa xeración consigue pasar de, bueno, pues prácticamente de non existir soberanismo organizado, ¿no? A de repente, bueno, pues comezan a xurdir, bueno, créase o Frente Sindical, ¿no? Obreiro, Labrego, estudantil, incluso unha facción armada.
Como se pasa, como se consigue isto? E que papel ten Reboiras? Sí, na UPG, nestes primeiros pasos, no? ata a mal chamada transición, vive como tres etapas. Unha primeira etapa, digamos, que é a fundacional, que está liderada polos propios fundadores e que, digamos, son, sen que se entenda de maneira despectiva, a xeración bella. Refírome pois, a Luis Soto, a Celso Emilio Ferreiro, a Caeiro, logo está Ferrín, que é o que fai un pouco de ponte. Tanto Soto como a Ferrín son os que fan un pouco de ponte coa xeración máis nova. A xeración máis nova entra na UPG no 69-70. O primeiro en entrar, digamos, deste grupo é Xosé González, Pepiño de Tés, coñecido naquele momento, quen realmente vai actuar como unha especie de secretario xeral da UPG, aínda que non fose escollido como tal, era o de facto. Pepiño tamén é outra persoa que hai que poñer en contacto moi a carón de Reboiras, porque eran prácticamente veciños porta con porta en Teis, estudian xuntos no Santa Irene, e ambos comparten este traballo de organización da UPG dunha maneira moi intensa. Nos no libro, a maioría das persoas cas cales falamos non teñen dúbida de que facían un tándem imprescindible para entender a transformación que vive a UPG neste período, a partir dos 69 e 70. Con eles hai, alrededor de Pepiño, alrededor de Seixas, o padre Seixas, que estaba vivindo en Teis, un xesuíta, confórmase tamén un pequeno grupo de rapaces preocupados pola cuestión lingüística, pola cuestión histórica de Galicia, etc. Entón, o que fan a maioría deles é integrarse na UPG. Os propios irmáns Reboiras, tanto Xosé Ramón Reboiras como Manolo Reboiras, o propio Pepiño, Xaquín Méndez Santa e outros que verían despois. Hai outro sector educado por Padre Seixas que marchan a xuventudes comunistas que despois liderarán a escisión de organización obreira que posteriormente daría nos Grapo. Esta xeración nova, estamos falando de Reboiras de 19, 20 anos, Pepiño, comezan, digamos, a artellar o partido dunha maneira un pouco máis disciplinada que a ata entón existente. Son rapaces con moita capacidade de traballo e cando se comeza a aparecer espirais da UPG e as siglas da UPG por todo o país, porque eles collían un coche e a mellor iban ata Cortegada e cada pouco paraban e facían pintadas. Isto despois foise repetindo noutros lugares do país e foise incorporando distintas persoas. Máis ou menos todos da mesma época, estes naceron nos anos 50, do 45 ao 55, a maioría deles. Entón, eles aí realizan un cambio moi importante que se agudiza coas folgas do 72. Son fundamentais as folgas do 72 porque aí xa se dá, digamos, un traballo, digamos, a represión obriga a dar unha resposta moito máis organizada, moito máis disciplinada, trabállase xa nunha dirección de dotar a UPG, como decías, cunhas frontes. Empezan a aparecer a fronte obreira, a fronte labrega, a fronte cultural e, posteriormente, a fronte armada. Supoño que despois poderemos falar de cada unha das frontes, se queres, para non estenderme moito nesta pregunta sobre o papel de Reboiras en cada unha delas. Pero digamos que o salto importante que se produce na UPG é producido nesta segunda etapa, digamos, 69-70, entra toda esta xente nova, parte dela educada alrededor do Padre Seixas, teñen a Reboiras e a Pepiño como figuras centrais na dinamización interna do partido e comezan, por tanto, unha campaña de, digamos, de movilización e coas folgas do 72 xa un traballo moito máis metódico de estruturar a UPG en frontes. Ben, bueno, sei que falachedes con 35 persoas, non? Que son as que participan na obra. Como é o Moncho que se debuxa a través do que relatan estas persoas? Sí, moitas veces a imaxe que se utilizou de Reboiras, históricamente, non se corresponde en nada a quen é Reboiras segundo o describen e as outras fotografías da súa vida, digamos, cotiá. A foto da clandestinidade é unha foto, efectivamente, que non ten máis función que pasar desapercibido, pero non retrata un Reboiras, digamos, no seu día a día. Era un home moi alegre, non? A maioría das fotos que temos del sempre aparece sorrindo. Un home moi cercano ás persoas no trato, un home disposto sempre ao traballo militante. Hai que pensar que a maioría non, todos os que militan naquele momento na UPG teñen unha conciencia de facer un traballo
totalmente intenso, non? Na militancia. Son moi poucos en comparación co PC, pero rivalizaban co PC nas rúas. Este non é un dato menor, non? A veces burlábanse os do PC, dicían que era unión duns poucos galegos, para definir a UPG, pero logo preocúpanse cando empezan a ver que hai octavillas da UPG nas portas de Vulcano de Barreras, ou aparecen nos estudiantes en Santiago, ou aparecen en Lugo nunhas pintadas. Dicir, hai un traballo aí moi intenso. E Reboiras é destas persoas, das que prestaba o seu coche, por exemplo, para poder ir a facer estas campañas que falábamos antes, de facer grafitis nos muros. E, e sobre todo, retratan a un Reboiras moi humano, moi cercano ás persoas, un activista disposto a levar adiante o traballo que corresponda. De feito, el é o que se encargará posteriormente cando xa comece, digamos, a actividade máis intensa do 72, 73, pois el xa comeza a facer un traballo fundamentalmente sindical, que é moi importante a tarefa que realiza a nivel sindical. Cando se traslada a Coruña, unha das, digamos, das actividades que levan os militantes da UPG naquele momento era solicitar traballo nas fábricas, dous ou tres solicitaban na mesma fábrica e o que conseguía entrar, pois traballaba mellor durante 2, 3 meses ata deixar constituída unha célula da UPG, unha célula sindical. Non tiña por que ser estritamente da UPG, pero si unha célula sindical vinculada a eles, e marchaban, deixaban a fábrica, iban a outra para ir creando pequenas células nas fábricas. Isto que fai Reboiras na Coruña, entra a traballar ali, primeiro vai a Ferrol, pero despois asiña se instala na Coruña, e ali comeza a realizar o traballo sindical. Non solamente para crear células nas fábricas, sino que ele encárgase de poñer en marcha o primer boletín sindical, ali na Coruña, ele quen o redacta, que, por certo, incorpora tanto información sindical que conxuga as dúas partes, é dicir, explicar aos traballadores cal eran os seus dereitos laborais dentro das propias leis franquistas, é dicir, ata que límites podían facer unha reivindicación dos seus dereitos laborais, e despois había outras partes en que se explicaba cales eran os dereitos polos que tiñan que loitar, non? Tamén hai un apartado cultural dentro destes boletíns sindicais, un apartado idiomático, en que collían seguramente do dicionario de Franco Grande, no? de termos de galego-castelán e de castelán-galego, incorpórase poesía, faise unha reflexión sobre que a poesía non ten por que ser algo antirrevolucionario, sino que hai poesía revolucionaria. Bueno, este é un pouco o Reboiras que inicia o traballo sindical. Entón, cando Reboiras está na Coruña, realizando estas tarefas sindicales, tanto dentro da fábrica, tamén comeza a facer un traballo digamos, de contactos con pequenas persoas ou pequenos grupos, perdón, bueno, que pasan información, que teñen interese en contactar coa UPG, non? Entón, Reboiras o que realiza é un traballo de pasear o país, fundamentalmente nesta primeira etapa pola Coruña, Ferrol, etcétera, para ir incorporando células sindicais e, de alguma maneira, algunhas persoas desas células incorporalas á UPG. Por exemplo, como se incorpora Elvira Souto á UPG. Entón, neste traballo é importante, non? Reboiras realmente un dos grandes dinamizadores do sindicalismo nacionalista. A documentación que nos incluímos no libro creo que se retrata perfectamente e é un dos perfis que debemos reivindicar de Reboiras, non? Porque o traballo sindical do que foi o nacemento do sindicalismo nacionalista foi realmente moi contracorrente, non? Hai que pensar que incluso se discutía que se pudese falar galego nas asambleas dos obreiros, non? Non estaba ben visto. Todo este tipo de traballo de incluso normalizar o uso do idioma, cando o 90% daqueles traballadores falaban normalmente en galego, fai esta xeración, non? Que son un grupo reducido en comparación co que podía ser o Partido Comunista ou co que podía ser os grupos trotskistas de época, e realmente ten un valor extraordinario, non? O que conseguiron en 5 anos, neso, 70, 75, ata que matan a Reboiras, e despois, a continuación, o que veu despois, é un traballo realmente loable, dunha entrega extraordinaria. Creo que neste perfil do Reboiras sindical hai que insistir, hai que reivindicalo como un dos promotores do sindicalismo nacionalista. Pois sí,
estaba pensando agora, bueno, non sei se estiveches seguindo o xuizo que retransmitiron da Operación Jaro na Audiencia Nacional. Saiu varias veces o nome de Moncho Reboiras por parte da Guardia Civil, ademais. Parecía como que se lles acusaba, non, as persoas que estaban sendo procesadas de telo como referente político, non, como se, bueno, como se fose o décimo, vaya. Por que pensas que sigue actuando así a sombra de Moncho Reboiras? Ignorancia pura, nada máis que eso. Son uns ignorantes que non coñecen a historia e déixanse levar por uns chascarridos que lle chegan de algún sitio e relacionan inmediatamente a imaxen de Reboiras que pode sair a mellor nun cartel ou nunha propaganda ao carón dun fusil ou así, e xa inmediatamente ligan unha cousa coa outra. Ignorancia tamén porque combater a dictadura digo eu que non será delito. Cando alguén vai a Francia e ve placas en todas as esquinas de París postas os membros da resistencia francesa, pois os membros da resistencia francesa atacaban e mataban xente, a nazis que ocupaban Francia, non? E hai placas que pon o goberno da República de Francia, digo eu que non serán tampouco terroristas o goberno de Francia. Quen dice isto tamén pode ir a Inglaterra ou pode ir a outros lugares e aparecen placas de xente que fixo accións armadas contra persoas. Neste caso, Reboiras non chegou a disparar nunca contra unha persona. Entón, a Guardia Civil haberá os que teñan estudios en materia ou formación militar ou formación policial, pero vese que algúns tampouco teñen lido suficientes libros ou informado correctamente, sobre todo nun suizo no que se estaba pedindo e se estaba acusando desas cousas tan graves e que tiñan unhas penas moi altas. Reboiras foi rehabilitado polo goberno español como vítima do franquismo. Entón, tampouco te parece que se acordan desto. É un home que morreu asasinado pola espalda, 3 tiros de bala pola espalda. Non pegou ningún tiro contra ningunha persoa. E o que estaba facendo era loitar contra unha dictadura que no propio 75 a xustiza a morte a 5 persoas, entre elas 2 galegos. É certo que existe unha mitoloxía arredor do grupo armado da UPG e o papel de Reboiras dentro dese grupo armado, moi se cadra moi extendida que non se corresponde realmente co que foi o grupo armado ou polo menos non se corresponde totalmente co que foi ese grupo armado. De feito, pois eso, a veces aparecen cartéis de Reboiras ao carón dunha metralleta, na UPG non houbo metralleta ningunha, por exemplo. Entón, xúntanse, digamos, a ignorancia que amosa neste caso determinados membros da Guardia Civil e despois unha certa mitoloxía arredor de Reboiras da cal nós tratamos de limpar. Cremos que é mellor dar o retrato do Reboiras tal e como foi, contado polos propios compañeros que conviviron con el e compañeiras, e que se entenda de que non foi un home predestinado, que non hai ningún ser no mundo que este tocado polo destino para facer unha determinada acción ou levar adiante el só unha determinada iniciativa. Nos o que quixemos é retratar os Reboiras tal como foi, como se foron dando as circunstancias para que el acabase adoptando unha serie de responsabilidades e como se produciu posteriormente o seu asasinato. Vale, Xulso. Bueno, para rematar, por que temos que ler este libro, Reboiras, o camiño da rebeldía? Bueno, nos queremos, como decía ao principio, a nosa vontade é que sexa unha biografía o máis completa posible. Queremos que se retrata, como decíamos, esa andaina vital de Reboiras ao longo da súa vida. Explícase, por exemplo, cuestións que a mellor para moita xente poden ser insulsas ou non teñen ningún interese, pero como se entraba na UPG no ano 70? Como se pedía o ingreso na UPG? Porque hoxe en día chamas un teléfono, mandas un correo, pero como funcionaba a estrutura orgánica da UPG na clandestinidade? Como se creaban as trepias, as células, como se discutían, como se tomaban as decisións, como se facía para imprimir o terratempo, como se distribuía, todo isto aquí contámolo. E ás veces son detalles, xa digo que para mellor moita xente pois non lle teñen interese, pero que explica como se fai todo. Repito, non hai seres extraordinarios, todo é un suma de distintas persoas nunha mesma dirección.
Isto creo que no libro aparece bastante reflectido, porque os seus camaradas de época van contando todos estes pasos que se producen, e despois cremos que tamén se conta moi polo miúdo, por exemplo, algunhas cuestións nas que cremos que teñen xa máis interese para o público. Falábamos da cuestión sindical, hai un capítulo bastante longo que fala sobre isto, e despois na cuestión armada, que sempre foi a que máis interesou e que non se corresponde, creemos nós, completamente con ese perfil de Reboiras, polo que dicíamos, porque tuvo un traballo orgánico a nivel político e tuvo un traballo sindical moi relevante, que ás veces parece que quedan un pouco descolgados cando se reivindica máis a cuestión do grupo armado. Neste caso, no capítulo dedicado á fronte armada da UPG, bueno, contamos cos testemuños de persoas que ata agora non quixeron dar suficientes datos sobre o tema e que nesta ocasión pois, decidiron connosco abrirse completamente. Podemos coñecer moitos detalles de como funcionaba o grupo armado. Por exemplo, os membros do comando non todos eran militantes da UPG. Por exemplo, as accións que se levan, Reboiras non participa directamente, non é dos que levan a acción adiante, sino que el participa, digamos, no operativo e despois, digamos, no comando de apoio. Pero moitas veces a xente pode pensar que Reboiras, cando se produce o asalto á comisaría de Lugo, é quen entra. Non, e tampouco tiña sentido que entrase, porque ele é o responsable político e o responsable militar do comando. Entón, se entra e cae, alá xa vai todo para baixo. Aquí contamos tamén o armamento que teñen. Ás veces tense dito, por exemplo, a relación cos vascos, con ETA. ETA veu o que veu no seu momento, e aquí no libro contase polas persoas que viviron ese momento. Non hai unha relación, por exemplo, hai xente que pode pensar que as armas ou os explosivos viñan de Euskadi. Non é certo. Viñan de Portugal todo. Dicir, a relación con Portugal despois da Revolución dos Cravos é fundamental para entender. Son pistolas checa, sin numerar, que chegan a través do Partido Comunista Portugués, que llos dá aos comandos que teñen en Portugal, e esas son as armas, pero tampouco chega unha remesa de armas moi grande. Son 4 ou 5 pistolas. Tampouco hai grandes explosivos, ás veces tamén se ten dito de que chegaban kilos de tal. Isto non é así. Cando deteñen, cando se produce a operación do 12 de agosto, é justamente cando Reboiras viña de Portugal e efectivamente traía xa un cargamento máis grande. Pero ata ese momento non houbo, digamos, unha infraestructura militar como tal. Conto unha anécdota que contan os propios protagonistas desta época. Hai un momento en que se fala de facer de volar a cruz dedicada aos caídos do bando fascista na guerra en Lugo. E discuten sobre este tema, esa posibilidade, pero conclúen que non o poden facer, porque a UPG non tiña capacidade para, en caso de que se abrise unha onda represiva, capacidade de poder mover a protección de toda a súa militancia. Dicir, eles eran moi conscientes do que estaban facendo e moi conscientes das limitacións do que naquele momento era a propia infraestructura da UPG. Como digo, son detalles que penso que axudan a ter unha fotografía, pensamos nós, máis realista do que foi tanto Reboiras como a súa participación nas distintas frontes e no conxunto da súa xeración da UPG. Ben, sí, desde logo parece un imprescindible. Eu xa, pola miña parte, polo menos estou desexando que caia nas miñas mans o libro. Bueno, pois nada máis, Urso, non sei se queres comentar algo que quedara igual polo camiño ou... No, agradecervos o interese para facer a entrevista e polo libro. Bueno, recomendar a todo o mundo que teña interese no tema que bote unha ollada. E creo que isto xa é unha opinión personal que temos que tratar de ter as Reboiras, como insistí na entrevista, como unha persoa dentro da súa xeración, unha persoa máis dentro dun grupo. Asasinaron a él, puideron asasinar a outras persoas. A historia fixose así,
tocoulle a él e ademais na acción en que, bueno, xa ten contado Elvira como se produce da escapada e o tiroteo polas costas e despois como ametrallan o portal. Pero eu creo que o que interesa é facer esta idea de que calquer de nós pode contribuir ao traballo pola liberación de Galicia e pola liberación social. É militancia, é entreguismo, é voluntarismo, pero sempre ter claro de que as referencias destas persoas, como poden ser Reboiras ou poderían ser outras persoas na historia do nacionalismo, formaban parte dun grupo. E, por tanto, nós, no que cada un de nós poida facer, a mellor maneira que se idea, contribuímos a continuar este camiño da liberación. Pois nada máis, Suso, obrigadísima e nada, pola nosa parte tamén recomendar a toda a xente que nos este escuitando pois que lle bote unha ollada, polo menos, a esta obra. Obrigada, Suso, e nada, agardamos poder volver contar contigo e nada, xa falaremos cando leamos o libro. Moi ben, pois moitas grazas a vos polo Obrigadísima. interese. Unha aperta. A outra.